Ola, veciñas e veciños de Fene, ola, estades aí? Sí? Non? Sí? Que tal? Son Xiana Arias, gañei o premio Xosé María Pérez Parellé no ano 2006, en 2007 publicouse Ortigas, e o meu primeiro premio, pero tamén é o único premio, así que eu son moi do Parellé, e moi de Fene, e moi a tope coa cultura en Fene. Vou vos ler un texto deste libro para compartir nas vosas redes sociais municipais, pois un pouco para ter en conta o premio e para darlle a Fene tamén algo do que Fene dá con este premio para autoras e autores inéditos, que creo que é moi importante iso. De Ortigas. Ten cara de non saír nunca de detrás dunha fiestra. Dous ollos moi abertos que miran sen moverse en calquera dirección. Nótase que a cada minuto traga cuspe, ranxelle a garganta. Sei que escoita golpes no teito e nas paredes e nena rindo e xogando ao balón, pero non hai nada. Coa orella pegada á porta, agarda a que chame alguén. Un bico.